Noia contará cunha nova depuradora, xa se está a dar o primeiro paso coa redacción do proxecto. A actuación contará cun investimento de 10 millóns de euros. Ademais, a actual edad tamén contará con melloras para optimizar o seu servizo. O Plan Director de Saneamento de Augas de Galicia recollía varias actuacións a realizar na planta de Noia. Unha delas é a mellora e reparación das actuais instalacións. Pero hay otra maíz que está preto de convertirse en realidad. pero tamén eh, ca previsión eh, futura de eh, unha nova depuradora con as características eh, máis amplias, con as características que permitan dar un tratamento axeitado o volumen de aguas residuais eh, que se, que se producen no Concello de Noia. Ese proxecto eh, require un financiamento importante con fondos europeos, se están preparando a documentación para, eh, digamos, redactar ese proxecto construtivo eh, e poder, eh, portanto, organizar otar eses, eses fondos europeos. Estamos a falar eh, de un investimento que, que vai a rondar os 10 millóns de euros, que evidentemente ten unha planificación ao longo das vindeiras anualidades. O documento da Augas de Galicia analiza tamén as actividades a desenvolver na actual edar para mellorar o servizo que presta mentes non se construe a nova instalación o que, o que vai a supoñer todo elo pois, é eh, un importante investimento eh, tanto na depuradora como na mellora da rede de, de saneamento. Algúnas actuacións vanse facer eh, tamén con, con fondos municipais. Esta se tamén eh, concedeuse a, a subvención e vaise a levar a cabo próximamente a instalación de paneis solares na propia, no propio edificio da actual depuradora. Eses paneis solares van a permitir optimizar o con consumo eléctrico, consumo enerxético, de tal xeito que eh, se procederá a instalación de paneis solares no, no edificio da depuradora e tamén na estación de tratamento de agua potable. A colocación destes paneis solares permitirá mellorar a eficiencia enerxética desas instalacións e reducir o consumo eléctrico. A actuación conta cun investimento aproximado de 100.000 euros.